O Premio Nobel de Química 2018 ten unha segunda metade que correspondeu a George Smith e Sir Gregory Winter pola expresión mediante fagos de péptidos e anticorpos. E sempre que en efervescencia falamos de fagos, que son eses virus que son quen de infectar bacterias, abrímolo o noso circo de bacterias con Esteban Fernández Moreira, microbiólogo da Universidade das Américas en Ecuador, Quito. Moi boas noites, Esteban. Hola Manuel, que tal? Boas noites. Desde o teu punto de vista, Esteban, que ten de especial esta segunda metade do Premio Nobel de Química? Poucas veces dame tanto gusto falar de un premio Nobel como o deste ano, porque é un premio Nobel que fai a nosa vida moitísimo máis doada, é un premio Nobel de, digamos, non de moita intelixencia, senón de esa intelixencia que teñen os vagos, non? De decir, como podemos facer algo complexo, facelo moi doado. Neste caso, é conseguir que os fagos e a evolución traballen polos científicos para seleccionar anticorpos axeitados para loitar contra enfermedades. Bueno, isto é unha, digamos, que o mesmo que, por exemplo, no Neolítico, a humanidade, as mulleres, foron quen de coller, por exemplo, crías de lobo, e crialas, e pouco a pouco seleccionar esas especies, eses animais que eran máis axeitados ao seu estilo de vida, por exemplo, serán xente que vivía en sitios fríos, pois a cada camada que nacía cada ano, mataban a meirande parte dos cachorros, porque claro, non podían mantelos todos. Unha parella de cans teñen, por exemplo, 8 crías. Pois eles mataban todos e deixaban un. E dese era, por exemplo, se era un sitio moi frío, pois o que tiña máis pelo. O se era un sitio moi quente, o que tiña o pelo máis curto. Entón, pouco a pouco, co paso do tempo, o que conseguiron foron razas como o Chihuahua, por exemplo, en México, ou por exemplo, o San Bernardo en Suiza. Estes investigadores fixeron o mesmo. É dicir, teñamos anticorpos, os anticorpos son, digamos, proteínas do sistema inmune que se fixan a, digamos, cousas que alleas ao noso corpo, cousas que ao mellor queremos localizar. Entón, eles pensaron, como poderíamos conseguir anticorpos que se fixaran o que nos queremos dun xeito moi, moi, moi forte? Bueno, ao mellor podelo facer con moitísima investigación en laboratorios de química orgánica, pero eles pensaron como vagos. Entón, dixeron, por que non deixamos que sexan a propia natureza a que cree moitísimas copias distintas e non simplemente o que temos é que escoller o que nos queremos? E o que fixeron? E como funciona todo isto na práctica? O que fixeron eles foi coller o xen dun anticorpo, ¿no?, que se unía, por exemplo, a algo que eles querían unir mellor, ¿no? Entón, ese anticorpo ten un xen, e o que fixeron foi introducilo nun bacteriófago, nun virus de bacteria. Entón, claro, cando ti soltas o virus nun cultivo de bacterias, o virus entra, empeza a replicar, empeza a facer moitísimas copias, e obviamente o que fai o virus é traducir o xen do anticorpo e poñelo na súa superficie. Dese xeito, eles o que podían era escoller aquel bacteriófago que tiña o anticorpo que se unía o que eles querían con maior intensidade. Entón, ese o collían, os demais os botaban. Pero a ese que tiña unha mutación, que porque claro, cando os virus fan copias de si mesmo, moitas veces copian os seus xenes con erros. Entón, eso é o que se chama mutación. Esos erros aparecen polo azar. Entón, claro, cando ti tes millóns, trillóns de virus, hai moitísimas mutacións, entón van a dar distintos formas sin que ti teñas que modelalas no laboratorio. O fan porque os seus xenes se copiaron mal. Entón, teñes moitísimos anticorpos con formas distintas. Entón, ao poñerlle, estás como botando o anzuelo da caña, o poner a esa molécula a que eles se teñen que unir, vai haber algúns que se unan con máis forza. E eses son os que ti seleccionas. Entón, ese é o que deixas que se volva a replicar. Entón, volven a aparecer mutacións e volves a coller o que máis se une. E dese xeito,
Estes premios Nobel, Greg Winter, o que fixeron foi coller uns anticorpos que se unen moi fortemente ou, por exemplo, a proteínas como TNF, que se ti a inmobilizas con anticorpos, xa non producen inflamación no caso das enfermedades autoimunes, como, por exemplo, a artritis reumatoide, o lupus, non? A psoriasis. Entón, agora están facendo eso, por exemplo, para proteínas do Alzheimer ou proteína ou por exemplo o cancro, non? Eles como tiñan un método para mellorar estos anticorpos, o que fixeron foi unha compañía que se chama Adalimumab. Adalimumab xa ten anticorpos comercializados que xa se están empregando. E claro, é doado, é fácil, elegante, e o fan por nós. Que máis se pode pedir? Pois moitas grazas, Esteban, e moi boas noites. Unha aperta.